Neste fogar, no concello de Vilasantar, na parroquia de San Vicenzo de Curtes, nacín o 10 de agosto de 1937. Fixen a primeira formación nunha escola unitaria nesta parroquia, que consistía en o estudio da enciclopedia Álvarez, tanto no primeiro, como no segundo, como no terceiro grado. A secundaria, os 2 primeiros anos, fíxeno nunha academia que estaba na vila de Curtis. No terceiro ano, o párroco levoume ao seminario e fixen ali o resto do bachillerato. Logo, estudei a filosofía e a teoloxía, que son as materias necesarias para a formación eclesiástica. Chegou o momento da ordenación, da consagración. E logo o primeiro destino, dígomo, para a parroquia de Santa María de Añá, no concello de Fradas, na que non había nin luz eléctrica, e esta foi a primeira obra que fixen con eles. E logo seguiron outras máis, como a concentración parcelaria, clases noturnas, axudas especiais ás familias que iban á emigración. A unión da xente fixo moitas melloras, tanto no material como no espiritual en esta parroquia. O traballo naqueles tempos podía o facer moi ben o cura, porque era unha especie de alcalde de barrio, de psicólogo, de mestre, de pai espiritual, de abogado, etc., porque nadie se ocupaba do rural. Un día normal para min consistía en erguerme ás 7:30, asearme, 30 minutos de oración persoal, desayuno, celebración da Eucaristía, que era o centro da miña vida espiritual, e eu pretendía tamén que fose a da xente que asistía a ela. Logo, facía 2 horas de estudio, comía e pola tarde dedicábai ao deporte, á caza, á pesca e a outros. Logo pola noite tiña clases nocturnas aos analfabetos, aqueles que iban a emigrar. Reuníame coa comisión de festas, coa asociación de veciños. Unha Eucaristía para min consistía nesto. Había que facelo no idioma latín. O altar estaba de espaldas á xente, pois non entendían o latín, e por tanto rezaban mentras o rosario e outras devocións litúrxicas. A palabra leíase en castelán e logo facíase o comentario, que é a homilía. A figura do sacristán era tan importante como a do crego nunha aldea. Era contratado por eles. Pagábanlle os honorarios en especie, como monllos de trigo, ovos, ou que nos tiña en cartos. Esta foi a historia de un cura nos seus primeiros anos, 5 concretamente, que quería dedicarse á formación do seu povo.